Hay una cita célebre que di que todos en esta vida tenemos que hacer tres cosas. Tenemos que escribir un libro, ter un fillo e plantar un árbore. Segundo esta cita, o nos entrevistado desta semana, tería tarefa cumprida, porque é un escritor e xornalista de sobradísimo prestixio, tivo xa a súa descendencia e, ademais, está comprometido co medio ambiente. Manolo Rivas, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Gracias. Bueno, consideras... Sí, algún árbole pronto. Plantaches algunas, sí, non? Consideras que tes os teus obxectivos vitais cumpridos? Non, porque un sempre é aprendiz no seu mester, no seu oficio, tamén na vida. Non, por sorte, a vida é como un andar no cara desconocido. Hai un poema de Camões que di: ainda hai moita terra que se esconde, ainda há moita terra que se esconde. Entón, eu ainda ando a procura da terra que se esconde, tanto na vida como na escrita. Bueno, que te plantexamos hoxe, non sei se é moi desconocido ou non, é asistir a unha clase de pintura. Eu sei que ti faz bosquexos algunhas veces, ou as ideas que tes para escribir, non sei se tes maña con pincel xa. Non, con pincel non. Sí que me gusta moitísimo a pintura, non? E despois tamén, efectivamente, o que fago é unha especie de grafismos, de signos, que teñen que ver coa propia historia que estou contando. Son como, en México, dín alicientes. Un cambio de alicientes. Así que fago alicientes para mí mesmo, non? Pero non, realmente non teño experiencia. Sí que me gusta o mundo do que teño escrito. Inspírame moito. Penso que a vida está reflectida na pintura dun xeito ou doutro, dun xeito máis clásico ou menos, pero tamén a arte, a pintura tamén nos fai pensar, tamén se anera a vida. Pois imos camiñar cara ao descoñecido, cara ao descoñecido. Algún tema, algún motivo pensado para a pintura, pero eu propoño que fagamos unha representación abstracta da situación política actual. Que te parece? Complicado. Sí, complicado, pero ben, mellor que se xa abstrata. Sí, sí. Que teña algo de metafórico. Non sei, a representación, penso que hai unha conexión máis coa pintura, máis co mundo emocional e todo eso. Pintar, ás veces, pintar, digamos, acontecimentos, pintar e a política concreta, non sei, parece unha especial... Especialmente complicado. Especialmente complicado. Pero bueno, pero as cousas poden, efectivamente, toda a imaxe tal pode ter un carácter tamén simbólico. Claro, intentamos facer unha representación metafórica, algo que sexa máis fácil. Sí. Porque eu non creo que sexa capaz de debuxar a cara de Mariano Rajoy. O que pasa é que, claro, cando falamos da palabra política e tal, en principio non parece tampouco do máis aceitado así para a ollada fértil, para inspirarse. Desde logo, se teño que escribir literatura, teño que escribir ou se tivera que pintar, non pensaría no acontecer. Pero sí é verdade que o momento que está a pasar é máis suxerente históricamente que outros momentos, non? Porque, digamos, as cores móvense máis, non? As cores móvense máis, é máis telúrico, e o mar tamén se move máis, non? A marea, sobre todo. Hai unhas paisaxes, sí, digamos que a paisaxe política neste sentido, neste tempo é máis suxerente que ao mellor hai pouco tempo, non? Que se me lleva máis estático, non? Imos ver esa representación metafórica. A ver.
non sei se debo xar unha buguina, como a que levabas ti na noite electoral, que estabas aí, pero cheo de alegría, cheo de ledicia polas ruas da Coruña. Para facer algo así máis, eu penso que é mellor xogar con manchas de cor, que facer algo máis figurativo, non teño así tanta... Esto sí que sempre tive a ilusión de pintar con espátula. Con espátula? Sí. Inda che dura alegría desa noite? Porque estabas pletórico, da noite electoral. Sí, ben, eu penso que houve unha especie de confluencia así astral, non? E que non era tanto porque, digamos que non era unha cuestión así de hooligan e de tal, porque, bueno, eu non teño un apego especial por siglas concretas na política e tal, pero sí que me interesan as cousas que se poden supor un cambio social, cultural, non? É dicir, que nun tempo en que se mella que están baleiros así os depósitos de esperanza, non? Pois que non son tempos tampouco que se esperan milagres da política, non que espero milagres da política, non? Pero sí que penso que é importante, digamos, que se enchan os depósitos de esperanza, non? Que a xente pense que é posible transformar a realidade na que vivimos e, sobre todo, que haxa un sentido tamén a recuperación do sentimento cívico, solidario, non? En fin, de algún xeito, pois, esa noite estaba a pasar algo que ademais era... non entraba nas contas, era imprevisible, non? Pero é esta primeira vez que estás realmente interesado en política, non? Ben, a min... interesa na política, non, eu sempre tive esa preocupación, pero unha preocupación, xa te digo, non tanto pola política do que chamaríamos das siglas, da siglitis, non? De que, senón, esa dimensión da política que ten que ver co ben común, non? Co activismo cidadá, digamos. Sí, cos problemas reais da xente, non? É evidente que senón te preocupas, se non nos preocupamos todos disso, van se preocupar por nós, van a facer por nós, non? Entón, eu creo moito nos movimentos sociais, creo, para min política é o que sucede co medio ambiente, para min política é o que sucede coa sanidade, para min política é o que sucede coa cultura. Non me interesa a política no sentido do poder, ainda que como escritor evidentemente os mecanismos de poder, as intrigas e os poderes ocultos e todo iso ten unha dimensión interesante, non? Pero despois, digamos, no que é o protocolo do poder, os protocolos do poder, as representacións do poder e todo iso, realmente resulta-me un mundo que ademais non me desperta ningún tipo de emoción, non? Hai moito de vella política, digamos, cando se fala de política, pénsase máis ben en quen manda, non? A situación real, a min, esa sí que é unha clave do meu interese, digamos, político, é que temos a sensación neste tempo de que hai unha especie de simulación de que podemos elixir quen manda, pero non sabemos quen manda, realmente. E agora sabemos quen manda? Coas novas forzas? No, estamos nunha situación que polo menos está desvelando, non? Estamos, digamos, se está producindo unha novación, unha maior presenza, notas en a participación, por exemplo, de moita xente nova, xente que estaba
decepcionada, que estaba, que mantiene unha distancia de desconfianza e de desafección cara a política. Entón, vemos que, xa digo, sen creer nos milagres, ¿no? Eso de que de súpeto a escuridade se transforma en luz, ¿no? Que, bueno, as cores. Pero creo que é como a pintura, sí, que aquí hai un espazo baleiro. Vivimos de algún xeito, no chamamos a política, moitas veces é un espazo do baleiro, que está cheo de sombras e está cheo de xente que move os fíos por detrás e de tal. Entón, o xeito de que se convirta ese deslugar nun lugar, que ese espazo baleiro se encha, se convirta nun espazo de convivencia, nun ecosistema humano, non? Onde, no que se chaman os marineiros, chaman o almeiro, onde está a vida, non? Iso depende de nós, temos que poner as cores, non? Temos que poner as cores. Mira, había, isto lembrando unha cousa de Sagal. Sagal, cando se produza a revolución soviética, que desperta tanta esperanza no seu momento, como case todas as revolucións, non? Que se fan en nome da xustiza e do ben da humanidade, o primeiro incorpórase a ese movimento revolucionario. Abre o seu taller, o seu obradoiro, que era un lugar privado, e abre-o para que entras en todo o povo e pinte, participe, non? Na arte, algo que como que parecía que era algo alleo a xente humilde, a xente pobre e tal. Entón, el aprendelles a pintar e todo eso. E ves que está ocorrendo algo semellante, non? Bueno, estamos nese momento en que, que fai esta xente cando entra no obradoiro de Sagal? Que é o que máis gusta pintar? Bueno, eu non estou facendo iso agora, pero podía. Pónense a pintar cabalos de cores. Cabalos de cores, o que máis les gusta é el. Que vos gusta pintar? E un empeza a pintar un cabalo, e un cabalo azul, outro un cabalo vermelho, e todo eso. Entón, fan todos pancartas que levan a unha manifestación e enchen as rúas da cidade, os balcóns, e van pola rúa con cabalos de cores. Non? E o 1º de maio, e é o 1º de maio máis luminoso, máis lindo, así que a xente recorda. Aos pouco tempo presentouse un comisario, digamos, representando o novo poder, xa un tipo que na súa ollada, digamos, levaba outro tipo de imaxes, non? Máis grises, non? E dixo, para a próxima manifestación non venían con cabalos de cores, hai que pintar aos xefes, sabes? Había que pintar xa os cargos. Entón desapareceron os cabalos de cores. Entón hai que ser, para que non desaparezan os cabalos de cores, é sempre imprescindible que participe a xente. Que é o que máis te cabrea da política actual? Pois mira, evidentemente así de entrada, a corrupción, mira, caeu aquí un ancho. Evidentemente, o roubo, non? O espolio do que é o ben público, non? E sobre todo cando se produce por parte de persoas hipócritas, non? Que se presentan como patriotas, como, non? Encarnando, dicindolle aos demais como teñen que comportarse, non? Esas persoas que deberían ter justamente un papel exemplar e que están facendo todo o contrario, non? Iso é algo que me indigna, pero despois tamén hai unha dimensión especialmente cruel na situación actual, que o ser, digamos, moi exixente coa xente traballadora, co que chamaríamos a xente de común, non?
En cambio, ves que hay xente moi poderosa que se move na impunidade. Entón, a mí a desigualdade é algo que me produce alerxia, non? A estas alturas da historia, desigualdades, por exemplo, tamén no xénero, que é un problema que están todos moi entrelazados, non? Pero que atravesa un pouco todas as religións e todas as sociedades, non? Que siga habendo unha tanta desigualdade entre homes e mulleres, que por razóns é algo que me resulta inexplicable, non? Que por razóns do berce no que naces, do apelido que leves, xa, digamos que estás nunha situación de predominio sobre outra xente, non? E por suposto, esa xente que non ten os mínimos, que ten que a súa inquietude pola mañá ten que ser que vou comer, vou ter un teito onde dormir, digamos que esa inseguridade na que vive tantísima xente, que causa tanta anguria, non? Que causa tanta dor, a mí resulta inexplicable nos tempos de hoxe, non? Que o máis duro para ti de ser escritor? Dicías no chegar, que levo todo o día pechado, traballando, e que agora mesmo estou, que non sei, vamos, nin podo falar case. E iso é o máis duro, cando tens que pecharte a escribir durante horas e o mundo parece outro cando saes á rúa? Sí, pero non é duro, non son dos que pensan, non? Que esa idea da página en branco, que é unha especie de, non? Que se enfronta a unha especie de abismo, unha cousa épica, non? O contrario, non, o que pasa é que para min sair, justamente o contrario, sair cando estás noutro mundo, estás con personaxes, estás nun mundo da invención, non? Nun mundo da imaginación, realmente estás noutro tempo e noutro mundo, non? Noutro espazo. Entón é unha viaxe, é como tes unha especie de shock, non? Eu ademais teño medo de que a xente, estes protagonistas da historia que estou escribindo, que se os deixo moito tempo sós cando volvo a casa, que non... que se me fusiran, que fusiran algúns, de, bueno, xa estamos fartos desta historia e tal, non? E pois teño que sair, andar buscándoos por aí, non? E ir pola noite, onde anda, mirar debaixo das camas, debaixo dos coches. Non, realmente para... por outra parte, escribir tamén... tamén está ben as tomas da realidade, non? Eu sinto-me ben dentro do mundo, digamos, non? Pero hai momentos tamén como que tens que encontrar ese agocho, non? Ese lugar escondido onde todo iso que, digamos, que fuches apañando, non? Lembranzas, experiencias e todo iso, de algún xeito estar... espido, tens que estar espido e que naza estar con todos os sentidos. Para escribir, tal como entendo eu, hai que escribir con todos os sentidos. É algo, as palabras son seres vivos, son algo sensorial, non? Entón, necesitas, por iso necesitas tamén un espazo onde as palabras saian, queiran brincar, saian dos recantos, non sabes onde están, por aquí, as lembranzas e tal. Aquí hai empeza a surdir o que sería unha liña do horizonte, non? É o máis escribir, digamos que escribes na liña do horizonte, como un equilibrista na liña do horizonte, donde está o que é visible e o que é invisible, non? Pero é fácil ter unha vida... Non vou dicir normal, porque aquí o normal e o anormal non está definido, non? Pero
unha vida común, con un traballo que require tanto tempo de introspección, tanto tempo de concentración. É fácil ter a vida social, manter os hábitos normais, habituais? Ou hai que ser excéntrico para ser artista? Claro, o que se chama normal é como cando che din o sentido común, non? Sentido común, justamente, hai xente que che di, pero bueno, hai que ter sentido común, hai que ser normal. Iso que están definindo eles, como, que, por certo, dase moito na política, non? Que é unha especie como de principio conservador que che di, é que hai que ter sentido común, hai que ter estabilidade. Pero iso que eles están chamando, están definindo como sentido común, é algo que o analizas despois, é algo realmente o que está detrás, non é, non ten nada de sentido común ni de estabilidade e tal. Digamos que no fondo agocha caos, agocha injustizas, agocha situacións, é decir, detrás da apariencia, ou mellor dunha apariencia dun decorado de cartón pedra moi, non, moi verde, moi bonito, moi tal, despois detrás non hai a realidade que hai é tremenda, non? É terrible, está esa situación de injustizas, de pobreza, están xente emigrante agochada como se fora un animal acosado, non? Aí entón eu penso que parte do escribir é decir o que non se pode decir. Sabes? Poner en cuestión ese sentido común, crear outro sentido común. Un sentido común que teña que ver coa comunidade. ¿No? O sea, que para iso hai que ser un pouco excéntrico tamén, non? Sí, totalmente, a mente. Ten que estar, sempre en revolución. Pensando de outra forma. Sí, en revolución. E ponendo, é unha viaxe, eu penso que tanto na vida como na literatura, de algún xeito é viaxar contra a propia estupidez, contra a estupidez, pero tamén contra a propia estupidez, contra aquelas ideas, poner cada idea, poner un pouco en cuestión, non? Dicir, isto que pensas é así, e tal, sí, hai que estar en alerta, hai que estar en alerta, en estado, como di Omar, en estado de Mayday. Mas, mentras escribes, estás vivindo varias vidas. Quen escribe non é o mesmo que o escritor, que a persoa que sae, que está aquí agora falando, non? Cando estás escribindo, podes estar no, na pel de xente moi diferente. Eu teño un libro que quen escribe, un dos que estou así, digamos, máis satisfeito, que se chama Salvase Compaña, quen escribe, quen pensa, o que intentei é que fora unha muller, non? Entón, digamos que os mellores momentos posiblemente do que escribín e cando traballou, quen escribiu foi o hemisferio de Venus, digamos. Carai, que difícil, non? Poñerte no papel dunha muller. Non, eu penso que quen escribe justamente é a muller que levamos dentro, ou quen máis escribe, que mellor, ou polo menos quen escribe de determinada maneira, non? Determinadas cuestións, quen abre os ollos, é como ensanchar a mirada. Non sei, eu se todos os homens estarían dispostos a aceptar que levan dentro unha muller, Non sei, eu. Pois, non, o que pasa é que a teñen moi moi escondida, pero todos temos Venus e temos Marte. Marte era o deus da guerra, o deus que quería mandar, o deus da imposición, sabes? Era a forza e tal, non? Venus, estamos falando de creación, estamos falando da ollada fértil, da forza do desexo, non? Para escribir, como para pintar, ten que existir esa pulsión do desexo. Pero tamén é certo que a outra forza, que ese Marte que quere mandar, de tal, se non existira a loita, se non existira o conflito, non existiría a creación, non? Ti pintas moi ben? Podería ter feito unha nena de 12 anos, ou de menos, de 2. ¿Cantas na ducha? Sí, pola mañán
Tiño un amigo que faleceu, o guionista da Lingua das Borboletas, Azcona, Alfredo Azcona, un guionista maravilloso, ¿no? Un guionista do Verdugo e todo eso. E él, cando estaba doente, no treito final da vida e todo eso, él sorría, eu me acordo que tive unha conversa con él, sorría e dicíame unha cousa que intento levantarme todas as mañás, ainda que estou xa moi enfermo, ergome todas as mañás, vou ao baño, miro o espello e aplaudo. Aplaudo un pouquiño, non? Claro, non tiña ego para... Non se estaba a aplaudir a sí mesmo, estaba a aplaudir a vida, non? Un día máis, non? A min, sí, ademais a auga, somos auga. Dicía, porque... Estamos feitos de... Temos o mar do Pleistoceno dentro, cada meba, cada célula ten mar dentro. Dicía, porque nos, bueno, neste programa de entrevistas, cada entrevistado lle deixa unha pregunta o seguinte. E a semana pasada estivemos con Rosa Cedrón, coa cantante, e deixou nosa pregunta de cal é a túa canción favorita para a ducha. Non sabía que eras ti, o que ias respostar, pero... Depende, hai días que me levanto moi... moi surxente, canto Grandola Aguila Morena, que moi alegre. Sempre unha canción... non sei... hai sí as cancións, as cantigas así da vida, non? Esta mañá cantaches na ducha. Que canto tamén que California Dream. Sempre algo, pero o que si lembro, outro rito que si teño é sair a fiestra así máis luminosa, por donde nace o sol, ¿no? Para oeste, que por aí nace por Mera, e aí tamén fago un saúdo ao sol. E si, é un momento que me gusta cantar algo, ¿no? E sobre todo, máis que cantar, sí poner música, ¿no? Eu levo, estou escribindo unha novela agora, e toda a novela prácticamente está escrita escoitando a mesma música. Van decir, este está un pouco... Como un fío argumental, non? Pero é como iso, como muíño, non? Como a auga, que mesmo muíño. É Erik Satie, piano, que está tocando. Chamase, bueno, o compendio de obra que teño del, chamase Après la pluie, despois de chover. E esa música está, e está na propia obra, eu penso, metida, non? Pero gustame moito o blues, o jazz, pero tamén me gusta a música, o punk de Joy Division, non? Por exemplo, teño moi... gustame moito as letras. De reggaetón moito non eres, non? Todo o que foi a Velvet Underground. Sí, me gusta bailar. Da gasolina, non? Cantar, danzar, non? E parte, sí, a mí, cantar, berrar, danzar, iso non significa... Non teño o complexo de facelo ben ou facelo mal. Gústame a expresión do corpo, non? Bueno, non sei, a ver, isto que representa? A ver, así en poucas palabras, que representa isto? A situación política actual. Non, ainda non chegaría tanto. Pero, máis, o que máis representa é o que non se ve. O invisible, non? O invisible, aquí... Bueno, pois... Mira, mesmo parece que, ao mellor, que podemos imaginar algo que sería como un faro, non? Ah, vale, esas son as rochas, non? E aí estaría o mar, entendo. E aquí estamos con un ismo. Vale, entendo. Non só a Coruña un ismo, é unha rocha metida no mar, senón que é algo que se repite en toda a xeloxía en Galicia. No mar, non? Pero isto é polas mareas, non? Entendo. Bueno, polo que estamos a vivir, pedíasme que expresara un pouco a política. Entón, eu estaba empezando. Bueno, pois imos... Pero temos tempo despois para continuar, eh? Imos, sí, entrevista rematamos, pero ti podes quedar aquí, vamos, rematando o cadro. O que quero dicir é que están facendo... Esta é a linha do horizonte, aquí estaría o visible, non?
este sería o mar, que estaría invisible y tal. No mar está, hai unha dorna que está surdindo, non? No mar, unha dorna que vai cara rumbo desconhecido, pero vai con moito desexo, con ganas de descubrir aquilo que se esconde. Eu penso que temos moita terra ainda que se esconde, moitas ideas, moito mundo por realizar, non? Moito ben común por construir. Penso que a xente, eso, que podemos ter unha dorna común, e que a xente é moito mellor do que nos din que... Xa se me olvidaba que tens que deixar unha pregunta para o seguinte entrevistado, sí. Pois... Dos lugares que estivo, que coñece, así que... Que lugares, falando de terra que se esconde, que experiencias y de lugar, non? E de viaxe, de resultado máis máis forte, máis, non? Que lle dixo máis pegada, máis forza, non? Máis presencia. Os apuntado queda. Moitísimas gracias. Thank you.